Entre esos produtos galegos, se hai un que destaca é o pan. Ese que os galegos defendemos case como patrimonio da humanidade e que precisamente hoxe celebra o seu Día Internacional. Para moitos o pan é un imprescindible na mesa e raro é que a alguén non lle guste. A mí me gusta o pan con miga. Zona de Carral, Carballo, por aí. A riqueza do pan galego está na súa diversidade, máis de 100 variedades recollidas por Edu Lavandeira neste libro onde tamén se fala dun denominador común. Que a hidratación que ten o pan, é dicir, a cantidade de auga que leva dentro que fai que sexa moi mullido, moi esponxoso, moi delicado, con moito sabor, pero sobre todo a textura, é unha textura especial e tamén a vista destaca porque ten eses buratos, eses alvéolos que se chaman técnicamente, digamos, tan chamativos, tan grandes e que o fan tan distinto respecto aos pans que hai no resto de España. Dende o pan de Cea ata o de Carral, pasando polo de Neda, cada vila ten o seu orgullo panadeiro e cada galego a súa teoría sobre cal é o mellor. Para mí, que esté bien cocido, porque el pan, por ejemplo, de esta panadería me encanta, pero siempre le digo que me lo pasen un poquito más en el horno. Tiene que tener sabor, hecho con masa madre. Sabor y consistencia. Una consistencia dura, pero que no sea, que no te rompa los dientes, vamos, y que tenga una miga que sea muy tierna, muy... O importante é o proceso, as fariñas que se utilizan, que se respete, en fin, é un cúmulo de circunstancias. Galicia é unha das comunidades que máis pan consome en España, con alrededor de 80 gramos por persoa e día.